O Diario Oficial de Galicia ven de publicar a convocatoria da nova edición do programa Conecta co Voluntariado en Galicia, unha iniciativa da Secretaría Xeral da Inmigración destinada á mocidade galega do exterior co obxectivo de facilitar o contacto coa realidade galega, o coñecemento da súa contorna e a convivencia con outras persoas de distintas procedencias a través da participación en actividades de voluntariado cultural e medioambiental. Nesta edición de 2025, a Xunta convoca un total de 50 prazas, das cales 40 resérvanse para mozos galegos residentes no exterior e 10 para residentes en Galicia. O programa vaise desenvolver entre o 26 de agosto e o 6 de setembro e as persoas participantes poderán elixir entre dous campos de voluntariado, un de carácter ambiental e outro cultural. En todo caso, tamén poderán manifestar o seu interese en participar na opción non elexida no caso de non resultar adxudicatarias dunha praza no campo escollido e quedar vacantes no outro. Con este programa, a Xunta busca reforzar os vencellos da mocidade galega no exterior con Galicia, ofrecéndolles unha experiencia enriquecedora que combina o compromiso social co reencontro coas súas raíces. Ao mesmo tempo, promóvese a convivencia, o intercambio de experiencias e a creación de novas redes entre a mocidade galega de dentro e fora das nosas fronteiras.